O artista ribeirense de Aguiño, Manuel Ayaso, vén de presentar a súa exposición de 40 gravados que doou ao Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal. Ayaso estivo máis de 40 anos emigrado nos Estados Unidos, pero Galicia sempre estivo presente na súa vida e, en consecuencia, na súa arte. Pues será cunha especie de exposición permanente, ¿no? O sea, que iremos ao mellor pues, levantando cada X meses para incluir pues, novos os espacios os que son, non son máis neste concello. Entonces, pues a ver, tamén hai que abrir as portas a novos artistas que a veces non solicitan salas, pero vamos, será unha exposición que se poda visitar durante a maior parte do ano. Os trazos que caracterizan os seus cadros están relacionados cunha temática típica de Galicia oscura dos anos 30. As meigas, o mar e os afogados que quedaron nel ou as características máis enxebres dos obispos están presentes na súa obra. O tema meu é casi sempre que cando empezo a traballar, pois igual me recorda Rosalía ou Federico García Lorca, Valle Inclán neste caso. A maneira que traballa é unha maneira espontánea, unha maneira que non sei exactamente o que vou a facer, non? Despois de ter varios trazos xa no punzón do cobre ou do plástico, aí empeza a surgir a obra. Realmente, por suerte, como mencionou o señor Maceiras, o alcalde da Puebla, eu levo a Galicia sempre dentro do corazón e sempre que fago algo, pois, ten unha temática que representa a Galicia. Ayaso di ademais que o conto Mi hermana Antonia de Valle Inclán foi inspiradora ao longo da súa traxectoria como artista. Isaac Maceiras apelou ao himno galego para describir o artista como unha boa persoa e xenerosa, ademais de mostrar o agradecemento do concello por poder contar coa súa doación. Miñas palabras teñen que ser de agradecimento para o maestro e artista Manuel Ayaso. Sin lugar a duda, como di o noso himno de Galicia, os voses xenerosos, pois se danse aquí na Pobra do Caramiñal con este 40 gravados que quedan inmortalizados para este museo, para como artista, para él, e lóxicamente para o disfrute de todos os veciños e veciñas e todas as persoas que nos visitan, que son moitas. Alfonso Costa e o seu irmán Nacho Costa, xunto con Xoán Fernández, foron outras das persoas que tamén doaron pezas de arte ao museo. O que refleja Ayaso non son personaxes específicos, o sea, non che representa un cuerno de Don Friolera ou non che representa un latino. O que representa Ayaso é unha esencia de cultura galega. Representa xa aparecidos, ofrecidos, devotos, ese universo que crea Ayaso. O día da exposición haberá variedade de invitados, como todos os alcaldes do Barbanza, así como outros artistas da zona, compañeiros de Ayaso. Ademais, van contar coa representación de Kiko Cadaval, artista da comarca.